O Obradoiro Dual de Emprego Torre Goiáns 2 contará con dúas especialidades, unha de aproveitamentos forestais e outra de repoboacións forestais e traballos silvícolas. Os 20 alumnos que resulten beneficiarios recibirán formación teórica nas dependencias do centro de Espiñeira e realizarán traballos prácticos en varias parcelas municipais. O alumnado non só vai ter unha parte teórica, que tamén senón vai ter unha parte práctica e vais actuar sos espacios naturais, non? Todos propiedade do Concello, un deles é na contorna do Pazo de Goiáns. Como ben dicía antes, no obradoiro anterior fixeron un gran traballo, pero hai que finalizalo. Tamén no Centro Arqueolóxico de Neixón, que tamén na outra edición empezaron con traballos previos, pero hai que finalizalo. Nesta ocasión tamén vamos a traballar no camiño á orixe, no camiño que estamos promocionando, o camiño de Santiago, que bautizamos como camiño orixe, tamén no Monte Peón e tamén no Monte do Sino, todos fincas propiedade do Concello. O Obradoiro terá unha duración de 9 meses, durante os que os participantes contarán cun contrato de traballo de formación a tempo completo. Van a contar cun contrato de traballo de formación e aprendizaxe a tempo completo. Van a traballar 40 horas semanais e a duración do obradoiro é de 9 meses. O horario vai de ser de 7:30 da mañán a 3:30 da tarde e, bueno, para inscribirse neste programa, as persoas que estén interesadas como demandantes de emprego na oficina de emprego, e o que teñen que solicitar é taller de emprego, que decir, cando vayan a anotarse teñen que comentar que é para o taller de emprego. Os interesados poden obter máis información no Departamento de Orientación do Concello de Boiro.